O Castro de Viladonga é un xacemento arqueolóxico que ocupa toda a coroa dun monte a uns 550 metros de altitude, encravado no borde nordés da terra chalucense. É un poboado fortificado no que podemos apreciar con claridade a Acrópole ou Croa, as murallas, os foxos e os antecastros. O xacemento de Viladonga ten un grande impacto visual na paisaxe debido á súa monumentalidade. No ano 1911 apareceu casualmente un Torques de Ouro, pero non foi ata 1971 cando, grazas a isto, iniciáronse as investigacións e as escavacións arqueolóxicas que sacaron á luz moitas das estruturas de habitación, o sistema de murallas e abondosos restos da cultura material. As escavacións permítennos datar o castro na época tardorromana ou baixo imperial, do século III ao V. Imos explicar como é o proceso dunha escavación arqueolóxica. A Lei do Patrimonio Cultural de Galicia do ano 1995 establece que toda excavación arqueolóxica ha de contar ca autorización do propietario do terreo e da Consellería de Cultura. É precisa a presentación dun proxecto que conteña un programa detallado que acredite a conveniencia e o interese científico da intervención. A presente campaña de excavación continúa os traballos iniciados na última campaña, levada a cabo no 2003. Avanzarase na descuberta do acceso orixinal á croa do castro, así como nas construccións achadas no antecastro. O director da excavación sempre é un arqueólogo. Antes de empezar os traballos de excavación é necesario marcar sobre o terreo e a área de traballo, conforme un plano previo. Neste plano, o xacemento está dividido en cuadrículas que se identifican con un número e unha letra. Estas cuadrículas se marcan no terreo con auxilio de técnicas topográficas. O primeiro traballo é o desbrazado do terreo que se vai excavar. Se este terreo non ten especies arbóreas, levántase cun sacho. Esta capa que estamos levantando, que é a primeira, suele ser unha capa infértil, porque é unha capa que non dá restos arqueolóxicos. Desde os inicios do traballo, todo se vai anotando no diario de excavación, que é un cuaderno onde se registran as incidencias que van surdindo durante a actuación arqueolóxica, como a descripción exhaustiva dos materiales, das estructuras, das capas arqueolóxicas. En campo debúxanse as plantas e os perfís da excavación para ter un rexistro gráfico complementario ao rexistro fotográfico. Para iso pódese utilizar unha parrilla ou enreixado para as plantas das estruturas dun metro cadrado. Debuxamos a escala todas as
peldas, das estruturas que aparecen. Os restos exhumados aportan unha importante información para a investigación desta parte do noso pasado. O tratamento dos materiais debe ser sempre moi cuidadoso desde que se desenterran na escavación. Debemos tratar cada material individualmente, dependendo da súa natureza e as súas características. As pautas que seguimos son primeiro unha limpeza manual, con brochas suaves, e cepillar a terra e o resto de suciedade. Despois, materiais máis resistentes, como son as cerámicas e as pedras, se poden lavar con deterxente neutro. Materiais máis delicados, como son os vidrios, como son os metais, os osos, nunca deben de lavarse. Deben de tratarse no laboratorio de restauración. Paralelamente ás estruturas que van aparecendo na excavación, trátanse e protéxese para a súa boa conservación. Tras a limpeza do material, procedemos ao seu rexistro. Este consiste en facer unha breve descripción de cada peza, anotando cuidadosamente os datos procedentes da excavación, que se reflexan na bolsa na que se trasladou ao museo. Ademais, dámoslle un número de inventario. Este número escríbese sobre a peza para así poder identificala en calquera momento. Toda a información da excavación debe quedar perfectamente rexistrada para o seu posterior estudo e documentación. O traballo arqueolóxico é un método para coñecer a nosa historia. A súa función é devolver á sociedade o coñecemento da identidade da cultura galega a través do tempo. Os xacementos in situ e os museos son o medio para chegar, promocionar e difundir este pasado a todos os cidadáns. Por iso, investigamos e conservamos os testemuños arqueolóxicos para a súa transmisión ás xeracións futuras. O patrimonio arqueolóxico é un ben cultural que nos pertence a todos. Coas excavacións seguimos descubrindo o noso pasado. E incrementando o coñecemento da nosa historia. Coñecelo é un dereito. Coidalo e conservalo é unha obriga. Disfruta do teu patrimonio.